O mal tempo está a condicionar o desenvolvemento das obras públicas que avanza máis lentamente por mor da chuvia que impide traballar en condicións. É o caso da reforma do campo de fútbol da Mina en Boiro, aínda que a obra principal sobre o terreo de xogo está prácticamente concluída. Estamos á espera de que cambie un pouquiño o tempo. Si é verdade que as obras máis engorrosas e máis grandes xa están prácticamente finalizadas e, bueno, agora estamos esperando pois, que as condicións climatolóxicas dean unha tregua e xa reforzar con traballadores, máis traballadores e avanzar pois, bueno, a pérdida de tempo que se fixo pois estos meses, non? Eu creo que é unha obra importante para o noso concello que vai a dar pois ese servicio a maiores ao que é a modalidade de fútbol. Creo que temos que seguir avanzando e mellorando outros campos de fútbol. Neste momento estamos mellorando tamén Baliño, estamos tamén mellorando as infraestructuras de Vista Alegre, a verdade que lle demos a ambas un empujón grande e, estamos tocando todas as infraestructuras deportivas, non? O proxecto, cun orzamento de 600.000 euros con cargo pos da Deputación, contempla non só a renovación do terreo de xogo e os servizos do campo, senón tamén o acondicionamento dunha parcela anexa adquirida polo Concello que se habilitará como aparcadoiro. É unha obra financiada polo POS provincial da Deputación da Coruña por un valor de máis de 600.000 euros, donde o Concello pon un 20%. Non? A verdade é que o campo está quedando moi ben, vai haber un antes e un despois e a verdade é que os veciños e veciñas de Escarabote están moi contentos e, unha obra importante. A pesar dos condicionantes meteorolóxicos, dende o Concello agardan cumprir cos prazos e poder poñer a disposición dos boirenses canto antes esta instalación deportiva.